Falta sardiña nas prazas de abastos a 4 días da noite de San Xoán. As praceiras recomendan conxelala para que non se perda, xa que este ano a noite máis longa do ano cae en domingo. San Xoán está á volta da esquina e unha das protagonistas da noite do 23 ao 24 de xuño é a sardiña. Sen embargo, polo momento este recurso está a escasear nos postos dos mercados municipais da comarca. Vendo pouca porque están os barcos fora. E hai pouquiños barcos a ela. Cambioulle, eu non estou moi informada, pero cambioulle moito o asunto porque lle poñen pouco cupo e teñen que ir por outros mares. Páselle ao Alcobadeixo. Polo que parece que este ano dúas cuestións poderían comprometer a presenza deste peixe azul nas ceas por San Xoán. Vamos a ter pouca sardiña. E cadra en domingo, haberá que leválas ao viernes para congelar, porque os consumidores non queren esperar o último momento. Están levando para congelar, xa é moita, Sí, porque co cadro en domingo é total, son viernes, sábado e domingo, hasta a noite, e a xente vai na ter que congelar. E sinala que a sardiña aguanta perfecta se conxela. Que non lle entrou o aire, o frío, e aguanta perfectamente. A sardiña non che perde nada, menos un día ou dous, non. Hai xente que a congela dun ano para outro, Aínda que outra opción é deixala na neveira ou conxeo. A sardiña é unha sardiña moi boa. Entón, esta sardiña aguanta che ben 2 días. O que ten que se lle pon a cabeza roja. É moito medianiña, xa grande xa la hai. Pois esta é ben de grande, Esta mañá o prezo que se vendía o kilo no mercado municipal de Ribeira era a 8 euros. Gordiña, escamuda, pero é 8 euros. É da primeira parada. Prezo que se agarda que suba conforme avanza a semana. De momento non, pero eu que espérase moito, porque ao haber poucos barcos, espérase que suba moito, porque vai haber moita demanda dela, todo o mundo a quer. Foi o San Antón en Portugal, viñeron a buscar aquí, e a sardiña subeu un mogollón ese día. 9, 10 euros tranquilamente, nós non chegamos a ela. A xente que celebra San Xoán xa comezou a mercar sardiña ou a mirar por ela. Sen embargo, hai compradores que prefiren agardar ata finais de semana. Eu levo a fresquinha. Pois haberá que comelos. É hambre. Se non se come... Non, tamén se come, pero bueno, este día xa é o día. Eu vou na comprar o sábado e listo, porque o sábado tamén hai. E non, a min congelada, a verdad, non me gusta. Metémolas con pouco hielo por encima e aguantan. O que pasa que hai que saber colocalas, non hai que deixalas a ir dun lado para outro, e nas que colocar. Cada quen terá os seus trucos para poder desfrutar das sardiñas nesta noite de San Xoán.